Cara arriba, cara abaixo. Ola, amigos, estas cartas que vedes aquí, aínda que as levo da man, non están polo labor de dar a cara. Nin sequera se as obrigo, como a esta, por exemplo, ou por coller outra calquera a esta mesma, ou mesmo a esta terceira que poño neste extremo. Así, deixo 3 cara arriba e 3 cara abaixo. Pero se a xunto para non lles dar marxe de manobra e digo as palabras máxicas oink, oink, todas, unha detrás da outra, xa me viraron as costas. E máis parece que en lugar de xogar eu con elas, están elas a xogar comigo. Para facermos o truco de hoxe precisamos 3 cartas trucadas e 3 cartas normais. Para facer delo truco precisades 3 cartas normais e correntes por unha banda e pola outra 3 cartas trucadas, xa que, como podedes ver, son iguais polo anverso que polo reverso. O segredo está en botarlles pegamento por aquí e pegar outras por riba deste xeito. Cando vaiades colocar unha xunto coas outras e para non meter a pata, deixaredelas normais a un lado e disporédelas trucadas en riba. Despois, ao abrirdelas en abano, colleredes sen dubidar primeiro esta, que a poredes polo medio, logo esta tamén entre as outras e por último esta a que lle dade la volta. Así teredes a vista 3 cara arriba e 3 cara abaixo, pero por detrás, iso sabédelo vos, todas están cara abaixo. Só vos restará pechalo a vano, darlle volta ao montón e mostralas unha a unha, cara abaixo, ante a cara de asombro dos vosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.